É imprescindible o feminismo porque non é normal que a estas alturas os dereitos das mulleres aínda estén tan distantes dos dereitos dos homes. As mulleres somos o 50% da poboación e os nosos dereitos están aínda moi lonxe de ser equiparados. Falamos de fenda salarial, falamos de participación desigual, aínda hai moitas institucións onde a participación das mulleres é moi escasa, direccións de partidos políticos, direccións de organizacións sociales, etc. etc. O sábado pola tarde falouse de novo de feminismo en Chantada. O local da Asociación Veciñal Torre de Arcos celebrou o Día da Muller con certa demora, aproveitando a oportunidade de organizar a presentación do libro O Feminismo, imprescindible para construir outra Europa. A eurodeputada de Ague, Lidia Senra, que foi líder do sindicato Labrego, estivo nesta parroquia chantadina xunto coa deputada de En Marea, Paula Verao, e a anfitrioa Olga Otero, presidenta do colectivo veciñal. A nós parécenos que o feminismo é fundamental en canto a conseguir a participación das mulleres en todos os ámbitos nos que se move e tamén en canto a conseguir os dereitos que nos pertenecen, a igualdade de dereitos que nos pertenecen e tamén en canto a conseguir que as mulleres esteamos presentes en todos os ámbitos da vida e tamén en canto a poñer fin a conseguir poder vivir unha vida sin violencia machista. A sobremesa deu para moito e todas levaron para a casa un exemplar de balde desta publicación que ven de Belaluz. O libro efectivamente recolle todo o que están sendo unha serie de xornadas que estamos facendo para analizar a situación das mulleres en xeral e do feminismo no marco europeo e tamén dentro das propias institucións europeas. Entón, nese sentido, o libro recolle achegas de moitas mulleres expertas que están traballando en campos diferentes e que participaron nestas xornadas que a nós nos sirven para avanzar no debate e tamén para recoller propostas que logo tratamos de levar adiante dentro do debate do propio Parlamento Europeo. En Arcos tamén houbo debate, e moito, no coloquio aberto no que se visibilizaron distintas situacións próximas entre as veciñas, moitas delas dedicadas ao sector agrogandeiro. A titularidade compartida ou a cotitularidade nas explotacións familiares agrarias é unha loita que se deu con moita forza aquí entre as labregas galegas. Foi unha loita levada adiante ou liderada polas mulleres do Sindicato Labrego Galego, porque a realidade é que nestas explotacións agrarias familiares onde hai un único titular, que normalmente son os homes, a situación das mulleres é dunha vulnerabilidade moi grande. Podeste encontrar que despois de levar toda unha vida traballando e contribuindo a facer medrar esa explotación agraria familiar, pois darse unha situación de separación ou de divorcio e que as mulleres esa muller en cuestión teña que salir prácticamente sin nada ou co que un xuíz ou unha xuíza lle queira atribuir. Entón, por iso é moi importante avanzar na implementación da titularidade compartida. Aquí no Estado español conseguiuse que se aprobara esta lei de titularidade compartida, pero ten un problema, é dicir, é moi importante que se aprobara a lei, pero agora hai que implementala, e para implementala fai falta seguir avanzando, por un lado, en que por lei se teña dereito á cotitularidade. Como deputada no Parlamento Europeo, Senra traballa o feminismo dende a súa acción e moitas veces é de xeito transversal. Que presenza teñen e que nivel de aprobación de iniciativas hai nese ámbito? Os temas das mulleres e os debates sobre os dereitos das mulleres están presentes no Parlamento Europeo. A Comisión de Agricultura, que é onde tamén se tocan todos aqueles debates relacionados cos dereitos das mulleres labregas e cos dereitos das mulleres que viven nas áreas rurales,
pois é un pouco máis complicado, non? Porque, bueno, é unha comisión donde hai moitos máis homes que mulleres e donde pois é un pouco difícil, pero desde a Comisión das Mulleres pois moitas veces estes temas fanse avanzar e dentro da propia Comisión de Agricultura fai pouco, ano pasado, aprobamos unha resolución sobre a necesidade de implementar medidas para facer avanzar a cotitularidade ou a titularidade compartida no marco da Unión Europea e tamén para que desde a propia PAC se fagan medidas de acción positiva. Agora, cando a Comisión Europea nos plantea a proposta da reforma da política agraria común que se vai a aprobar para ser aplicada despois do 2020, pois vemos que sigue sin haber medidas neste campo, non? Nós vamos seguir traballando, vamos seguir dando a batalla. A introdución da loita contra as desigualdades, en definitiva do feminismo, ten moitos pasos aínda por diante. Este debate está habitualmente ausente dos centros de decisión e tamén precisa dunha maior presenza social. Estes temas ocupan moi pouco espacio no debate político, no debate institucional e tamén pois, no conxunto do debate social. Entón, que un medio de comunicación veña aquí, recolla isto e lle preste atención, pois é moi importante.